Alcaldesa de Ponteareas, dona María Nava Castro Domínguez, dona Sandra Bastos, diputada provincial, Corporación Municipal, autoridades, alcaldes da comarca, que hoxe tamén nos acompañan, exalcaldes, antigos pregoeiros, veciños e veciñas, moi boas tardes a todos e a todas. Benvidos ao acto de lectura do pregón das festas do Corpus Christi 2024. Dende hai días, os veciños e veciñas veñen preparando os distintos materiais que formarán os tapices florais para engalanar as rúas de Ponteareas na noite do Corpus Christi. A nosa festa declarada de interese turístico internacional conta agora coa categoría de ben de interese cultural. Para comenzar o acto, ten a palabra a alcaldesa de Ponteareas, dona Nava Castro Domínguez. Agradecida de estar aquí con vos. Agradecer ao teniente de alcalde e a diputada a Sandra, así como a Corporación Municipal. Moitísimas grazas a todos, exalcaldes, veciños e veciñas, alcaldes de Mondariz e Mondariz Balneario. Moitísimas grazas por estar aquí presentes e ser testemunhas deste pregón que para nós é tan especial e tan singular. Pero antes de comenzar e darlle paso ao pregoeiro, si que gustaríame que quedase apegada de seu paso por aquí no libro de firmas do Concello de Ponteareas. Verdadeiro placer, alegría, música, xente cercana. Bueno, vou saltarme o protocolo. Un verdadeiro placer, alegría, música, xente cercana, arte, espiritualidade, Ponteareas eterna. Moitas gracias. Pois, como saben, Rogelio procede dunha familia ligada totalmente ao noso concello, a Ponteareas, pero ligado totalmente á música. E ligado dun xeito excepcional. Estamos moi orgullosos de poder compartir este momento con Rogelio, que ademais leva o nome de Ponteareas ali por donde vai. Tanto orgullo se percibe sempre en ti, por calquera lugar, por la vila, como tamén o que sentimos con cada un dos pasos que das na túa carreira. Unha carreira que todos os ponteareás e ponteareás seguimos e que o propio Concello e eu persoalmente seguimos, como sabes, moi de preto. E hoxe é o día. É o director da Orquesta de Cámara de Galicia, con que temos o privilexio de contar despois do seu pregón, para amenizarnos estas palabras que nos vai dirixir Rogelio Groba. E Rogelio, igual que teu pai, tes un talento inigualable, do que nos sentimos moi orgullosos de que sexas fillo de Ponteareas, aínda que a túa infancia, mocidade e, por suposto, veteranía en Coruña, pero sempre tendo en conta moi de preto o teu concello, o concello de teu pai e, sobre todo, con ese Festival Groba que nos honras en traer aquí con tantos profesionais recoñecidos internacionalmente. Grazas por acompañarnos hoxe, grazas por dirixirnos, estaremos moi atentos a túas palabras, pero sobre todo por acompañarnos sempre. Dende o Concello, como alcaldesa, en nome de todos os ponteareás, si así me permiten, queremos agradecer a túa presencia no día de hoxe e a túa predisposición para agasallarnos con este momento que vai a ser moi dulce. A todos vos, a todos os veciños e veciñas, aos alcaldes de Mondariz e Mondariz Balneario, a toda a Corporación Municipal, moitísimas grazas por estar aquí
E, unha vez que remate esta pregón a actuación da Cámara de Comercio, esperemos pois tamén ver na fachada o videomapping que vai a dar pois o pistoletazo de saída das festas de Corpus Christi 2024. Moitísimas gracias, tes a palabra. Moitísimas gracias. Excelentísima alcaldesa de Pontareas, membros da Corporación Municipal, ilustres autoridades, amigos, donas e cabaleiros, boas noites. É para min un inmenso placer e unha honra dirixirme a todos vostedes co gallo da celebración da nosa festa máis emblemática. Unha celebración que hoxe, máis que nunca, reluce cun recoñecemento moi merecido ao ser declarada ben de interese cultural, como moi ben dixo a nosa querida alcaldesa. Esta é unha distinción que recoñece non só a beleza e a arte das nosas alfombras florais, senón o profundo espírito comunitario e a dedicación que cada un de nós ten co Corpus Christi. Un esforzo colectivo e enerxéticamente humano que con paixón, intelixencia e creatividade converten as nosas rúas en verdadeiros lenzos efímeros de cores e fragancias gracias a todos e a todas as veciñas de Pontareas. A miña relación con esta festa de cor e de creatividade enraízase profundamente e claramente en dous pilares familiares moi importantes para mí. A miña nai e meu pai. Dous visións complementarias entre sí que viviron a festa dunha maneira moi intensa, pero tamén diferente. Por iso complementáronse tamén. A miña nai, María, veciña da Xiralda, neta da Rubia, filla da Rubia, da miña querida Angustia, descubriume o Corpus dende dous aspectos moi interesantes e básicos na miña vida e na miña formación. O silencio e a capacidade de observación. Apreciar e degustar plácidamente o silencio observando as obras florais a primeira hora da mañá do Corpus, onde a quietude, o aroma, a cor e máis o silencio foron, son e serán para min unha lembranza humana artística imborrable. Como todos ustedes saben, o silencio é unha contemplación do son diferente. E a mesma contemplación do silencio é tamén diferente para un artista. Estos dous aspectos son importantísimos na arte musical. O silencio e a contemplación. Apreciar e saborear o silencio é o primeiro paso cara á comprensión e o disfrute do son, do sonido. Gracias a meu pai, Roselio, veciño de Buláns, descubrín como nesta exaltación de cor que é o Corpus, esta exaltación da creatividade, e como el definía, desta grandísima, grande beleza, se traducía, se metamorfoseaba, se plasmaba en pequeñas notas, en música. A festa do Corpus de Pontareas inspiroulle unha grande cantidade de obras. Solo recordar a famosa cantata do Corpus Pontareán, que se estreou aquí, ademais de moitas obras e moitas melodías, coas que, por certo, escoitaremos
algunhas ao final deste pregón, para intentar que saia o sol ou a lúa, pero sin choiva. A ver se hai sorte. Gracias aos meus pais, constatei firmemente que un home nace con ollos, pero só unha larga educación pode ensinarlle a ver. Gracias a unha intensa visión interior e gracias a unha profunda observación, as persoas chegamos a conseguir captar a grande beleza, a beleza. E así poder alcanzar criterios de valor artístico. Esos criterios alimentan a nosa sensibilidade. E que seríamos todas as persoas sen sensibilidade? Verdad? Non, sí. Hoxe celebramos a creatividade e o esforzo conxunto que define a nosa comunidade. E esta idea, recórdame perfectamente a un persoaxe, Karel van Schaik, o coñeceredes todos, me imagino, non? Bueno, hoxe vou me portar ben, aínda que soa a entrenador da selección de Holanda. Era un antropólogo holandés, director do Museo de Zurich, da antropoloxía, que defendeu nas súas investigacións que o éxito como especie dos Homo sapiens foi a colaboración entre eles. Fixeron unha sociedade colaborativa. Todos eran un verdadeiro equipo. Ese espírito de colaboración reflíctese en cada folla, en cada pétalo, en cada poliña que foron meticulosamente recollidas e colocadas polas mans laboriosas da nosa comunidade, do noso pobo pontareán. É unha valiosísima testemunha viva da nosa capacidade de traballar xuntos, de camiñar xuntos, da nosa creatividade e da nosa devoción por manter vivas as nosas importantes tradicións. Séneca, que non era o treinador dun equipo brasileiro, Séneca, o filósofo, nas súas famosas epístolas, describiu a convivencia humana como unha arquitectura do cuidado. Séneca decía, a sociedade se parece a unha hermosa e enorme bóveda. Hermosa bóveda e enorme bóveda que se desplomaría sen unhas pedras non suxeitaran as outras. Polo tanto, a bóveda e máis a sociedade só se poden soster polo apoio mutuo. Os cidadáns non somos illas, somos fíos entretexidos. Bonita idea que se pode entroncar coas alfombras. Esta festa do Corpus é un momento de unión e de celebración. É unha oportunidade para mostrar ao mundo a riqueza cultural de Pontareas, a hospitalidade da nosa xente pontareán. Queridos visitantes, dámosvos a benvida cos brazos abertos e os invitamos a participar, a disfrutar do calor de Pontareas. É unha festa aberta a todos, onde cada un pode maravillarse co esforzo comunitario e a destreza artística que se manifiesta nas alfombras florais. Quero expresar, ademais, o meu máis profundo agradecemento a todos os veciños e veciñas que traballaron incansablemente na confección destas verdadeiras obras maestras. Vostedes son a verdadeira alma desta celebración e os verdadeiros artífices deste espectáculo de cores inesquecibles. Gustaríame suliñar que cada paso que demos sobre estas ollas florais nos lembre o poder da comunidade e a importancia de preservar as nosas raíces culturais. Co corazón cheo de gratitude, declaro inaugurada as festas do Corpus Christi de Pontareas. Que comece a festa e que todos disfrutemos. Permitídeme exhortaros a un Viva Pontareas. Viva. Viva. Pode ser máis forte. Viva Pontareas. Viva.
Este é un forte musical, sí, bravo. E viva as súas alfombras milenarias florais. Viva! Viva as súas alfombras milenarias florais. A tempo. Viva! Esto es. Moitísimas gracias, é precioso. Estou moi emocionado. Encantaría engadir unha cousa. Que pena que non estivesen os meus pais vivos para ver isto.
bonito. Escoitamos a Grieg, ahora vamos a Händel, supercompositor do Marroco. Encántame. Que sigue chovendo, madre mía. Pues se chove que chova.
onde realmente a música chega de outra maneira, verdad? Sí. Ah, a que sí? Non hai porque mal que por ben non venga. Aquí uno que se consuela, pues xa sabe. Vamos con máis música. Pues apetece? Sí. Non se escoita? Sí. Aí estamos. Xa empeza a festa. Un espontáneo, un espontáneo. Un aplauso para el espontáneo.
Esa típica persona que se está queixando. Ay, pesadiña, que pesadiña. Como definir en música un carácter así, unha tipoloxía deste estilo? Podes facelo desde o punto de vista expresionista, editar, ou podes envenecer o tema. A ver que pasa. Que moi bo, Titúlase Muller Muxica. Toma ya.
Xa me decían no colexio, eso antes de castigarme. Moitísimas gracias, estoy moi emocionado. Por qué? Porque é casi como comenzar o Festival Groba, xa, non? No, perdón. Pero sí, estar en Pontevedra sempre está na casa, xogar na casa. A xente aquí son increíbles. Estamos moi unidos a esta vila. E o Salzburgo galego, do Salzburgo europeo, xa. Con tanta música. Gracias. Porque se dirá auditorios, 2000 persoas, o director aquí vedes todo cerquiña, música viva, o efímero. Sí, es verdad lo que haces. Sí, y lo que tocas. Y agora todos a bailar un poquinho, veña, a ver. Thank you.